Eu nací nunha vila moi pequena da provincia de Lugo, Outeiro de Rei, moi rural, prácticamente os únicos non labregos que había na vila eran 4 ou 5 funcionarios do xuntamento, médico, mestre e un taberneiro. Eu tiña 12 anos cando morreu meu pai, entón fíxose cargo de min un irmão de meu pai que era cura e que era catedrático de filosofía do Instituto Femenino e que era además vocación tardía. Era dun rapaz normal que iba ao fútbol, iba todos os domingos ver o Lugo, que iba ao cine moito, non? Íbamos ao cine a general e logo, pois, no seu tempo, facíamos os exercicios espirituales que viña casi sempre o padre Serrano. Eu nacín a literatura así cunha vocación irreprimible, posiblemente seguindo a tradición dos poetas populares que había na miña tribo. Eu aínda conocín a dous, a Pepe da Costa, que falaba en verso, e a Manuel de Paderna. Paderna, todas as súas improvisacións poéticas empezaba con os versos que son a sentencia digna de Antonio Machado, que dicía: Paderna, Paderna, este mundo quen o goberna? E despois daí o que quixeras, non? E a min foi o que me meteu realmente o vicio de facer versos, e aquí estamos. Escribín por un irreprimible afán de comunicación cos meus semellantes e por ganarlle un mínimo espacio á morte. A palabra falada leva ao vento. A que se escriba, aunque non se lea nunca, permanece viva mentre se conserve no soporte que a contén. Entre a primeira xeración que surxiu non na posguerra, que foi a nosa, e a xente que quedaba da nos e do seminario de estudios galegos, como era o caso de Bouza Brei, por exemplo, pois a nos tratábanos así como unha especie de fillos e de fillos mimados. Había unha gran irmandade entre nos, non? E xertábanos tabaco, pagábanos café. A primeira xeración foi Cuña Navás, Navoneira e eu mesmo. Os tres, pois, mantuvemos sempre, máis que unha amistade, unha fraternidade, pero fonda. Sempre, en calquer circunstancia, pese a incluso as nosas distintas ideoloxías e demais, sempre fomos un irmandade os tres. Había unhas tertulias literarias en Galicia que desapareceron. Os escritores de Lugo e a xente interesada polo arte reuníase no Méndez Núñez. Estas tertulias, nestas falábase mal de Franco, como é natural, facíanse comentarios de libros, de películas, de fútbol incluso, todos os libros prohibidos que nos chegaban, ali pois, pasaban por toda a tertulia. Eu que son un gran falador, e cando non teño con quen falar, escribo. Unha cousa que quizá eu bote de menos e que me gustaría é que fose unha poesía máis achegada á xente. É dicir, unha poesía máis intelixible, porque eu nesto estou con Aleixandre. Pareceme que a poesía é comunicación, é fundamentalmente comunicación ca xente, non comunicación entre poetas. Eu tuve unha militancia política moi activa dende os anos 60. Penso que a pasión política, que pode ser tan lícita como o amor a purita. Con isto quero dicer que o dicir que os temas políticos ou os temas sociais non poden ser motivo de poesía parece-me unha visión moi pequena, moi parcial da poesía, unha censura e, dende logo, unha mutilación. Permítaseme, para rematar, esquecendo previsivamente o protocolo, expresar o meu fondo pesar pola traxedia causada polo petroleiro Prestige e mostrar a máis absoluta solidaridade cos nosos mariñeiros, con todos os galegos, con toda a xente, con todos os mares e co mundo enteiro. Non a guerra, nunca máis, teño dito. Quen me axudou a descubrir
a poesía do noso tempo foi realmente Pimentel. E logo, pois, eu fun descubrindo pouco a pouco de que había unha poesía galega, de que había unha cultura galega e de que o idioma era o soporte desa cultura. O idioma non é exclusivamente noso, pertence aos devanceiros e aos que nos suceden. Nos únicamente recibimos a lingua en usufruto e temos a obriga de conservala e mellorala. Por eso temos que transmitirlo ás galegas e galegos que nos sucedan. Recibímolo en herdo co obriga de conservalo, agrandalo e perfeccionalo. Sería monstruoso privalos de tal riqueza. Sería abominable negarlles ese ben supremo, esencial para que Galicia viva e sexa algo no mundo. Se un idioma morre, morre tamén o pobo que o fala. Eu sei que, vamos, que escribo versos, agora o que quedará ou non quedará, eu eso sí que realmente non o sei, eu o que fixen, eso pareceme que todo escritor é o que fai realmente, facer as cousas, non? O millor que se poidan, e realmente se non salen millor é porque non ten máis talento a cabeza dun non dá para máis, non? É dir que eu nesto, pois pareceme que non me chamo engaño en absoluto.